concerto de Santa Icía da Banda de Música de Chantada veu cargado de variedade musical. A agrupación rendeu honra á patroa dos músicos nunha tarde de música para o pobo chantadino que acudiu ao auditorio como fiel seguidor dunha das súas institucións culturais máis queridas. Dirixida por José Manuel Mosquera González, a banda nada en 1865 deleitou aos oíntes na que foi a súa última actuación antes de pechar este ano. No repertorio, dende pasodobles ata obras románticas ou fantasías, pasando pola interpretación de Beatles in Concert de Paul McCartney e John Lennon. Quedan cun anaco musical para despedir este frío comezo de semana.